Imprevisto na obra do cruzamento de Benito Corval con Daniel de la Sota. Durante o traballo de demolición do asfaltado, os operarios atoparon un pozo en mal estado, un feito que obriga agora a ampliar o proxecto inicial. En realidade é algo que acontece outras veces cando hai unha instalación deste tipo que se filtra probablemente dende o pozo pois auga ou auga fundamentalmente. Iso vai minando o terreo, o propio pozo actúa como unha columna que soporta unha bóveda pois feita polo lastro que estaba por enriba. É imposível desde fora descubrir que isto pasa. Non hai ninguna maneira de chegar aí ata que efectivamente pois afunde ou pasa nun caso como este que vais excavando e descubrimos que acontecera isto. Co obxectivo de solucionar este problema, o Concello levará a cabo unha reforma integral na zona e procederá á renovación da rede de saneamento. Deste xeito, a obra que antes era simplemente unha reparación do pavimento, pois pasa a ser unha reforma integral, porque todos os servizos por debaixo quedan completamente renovados e agora sí non haberá que volver a tocar. Se todo deixamos ben feito nesta ubicación, pois nos próximos 25 anos ou unha cifra así deste tipo, non? O Concello está a tramitar estas obras por urxencia e prevé que a actuación se demore 2 semanas. O orzamento destes novos traballos supera os 20.000 euros.